En Boiro, o contenedor marrón arrincou con forza máis de 7 toneladas de residuos orgánicos recollidas nos 2 primeiros meses de funcionamento. O Concello fai un balance positivo e destaca a implicación da veciñanza na reciclaxe. En Boiro, a implantación do colector marrón para a recollida de residuos orgánicos deixa xa os primeiros datos positivos. Nos 2 primeiros meses de funcionamento recolleronse un total de 7,2 toneladas de biorresiduos, segundo informou o Concello. A verdad que é un dato moi bo. Estamos falando de que recollemos 7.200 kilos en estes 2 meses, que foi o 48%. Bueno, a recollida é conxunta xunto cos concellos de Pobra e de Rianxo, e nos recollemos o 48%, prácticamente a mitade, recollémola aquí en Boiro, non? A posta en marcha do servizo realizouse de maneira conxunta con Rianxo e a Pobra. E nesta primeira fase instalaronse en Boiro 48 colectores marróns, dirixidos principalmente a grandes produtores como bares, restaurantes, supermercados e comedores escolares. Vímolo de facer ahora, estámoslo facendo cos grandes produtores, coa hostelería, cos restaurantes, cos CIPs onde teñen comedor, a nosa idea é seguirlo facendo co resto da población, porque a verdade é que son datos moi positivos. Dende o goberno local, lembran que o municipio destina alrededor d'1 millón de euros anuais ao servizo de recollida de lixo e subliñan que cada kilo mal reciclado incrementa o custo. Así mesmo, con estes resultados positivos, afirman que as facturas poderían disminuir. Ademais, redunda en economía para o Concello, porque evidentemente cando vamos a Sogama a pesar o contenedor verde, evidentemente resta moito a tonelaxe, os kilos que pesan ali, co cual a factura vai ser moito menor do que viñamos pagando. Entonces, todo é positivo. O concelleiro Marcos Fajardo quixo resaltar a crecente concienciación da veciñanza. Creo que a población boirense está facendo genial, quere reciclar, ese é o que nos transmiten, entonces, seguiremos traballando para chegar o contenedor marrón a toda a población. O obxectivo é seguir ampliando progresivamente o uso do colector marrón ao conxunto da poboación.